pero non menos importantes, Francisco comezou no ano 1934 a reorganizar o Partido Galeguista na clandestinidade, pois sempre foi un gran defensor da nosa lingua e cultura. E así deixou claro nunha das súas últimas declaracións: soño unha Galicia ideal que no meu tempo non se realizou, pero pode realizarse no futuro. E nós, todos e todas, somos ese futuro. E esta vai a ser a nosa última actuación no Festival das Letras Galegas neste cole. Imos facer unha obra de teatro titulada Estranxeiros en Galicia, inspirada na serie Pratos Combinados. Xa vos podedes imaginar un pouco de que vai a cousa. Ou non? Bos días. Que tal, Manolo? Fonso, o de sempre, por favor. E para os nenos? Calade, isto é a casa. Ille, que está así? Moi verdad, mi alma, que non me fa, pero me coraje. Como se nota que chega o día das letras galegas que están a chegar os de fora. Bo día, que vos poño? Queremos probar un plato típico de esta tierra. Marchando un polvo a feira. Idemos juntando. Perfecto. Gracias, Misha. Queremos algo tradicional de Galicia. Que vos parece os callos? Perfecto. ¡Qué mal huele! Voy a echar un poco de Chanel número 5 para ambientar. Perdoa, ¿qué te crees, Madonna? ¿Qué hora de girar la capital con tanta contaminación? Buenos días, queremos un rebujito. ¿Qué? Una bebida cara de la capital. Pois aquí tedes dous zumes. Que nos traen por aquí, mociñas?
galegas, ya que es tendencia en Instagram. Y queremos que nuestros seguidores aumenten, o sea... Entón, sabedes o que son as letras galegas? En realidad, no. As letras galegas celebranse en 1963 para homenaxear a persoas que destacan pola súa creación literaria en galego e tamén pola defensa da nosa lingua. Cada ano adícase a unha persoa. Este ano o homenaxeado é Francisco Fernández del Riego. Bos días, Fonso, o de sempre. O de sempre cando estamos de servizo, un cafeciño con leite. Marchando. Hola, buenas tardes. Queremos mi. Que queredes? Queremos mi. Non entendo que queredes, pero eu te chamo Amelia máis o Josiño. Amelia, Josiño, ven un segundo. Que queres? Non entendo que queren estes chineses. Pode repetir, por favor? Queremos mi. Como? Que me queren a min? A Josiño non comades, comed a Manolo que ten máis grasa. Estes gallegos son pouco inteligentes, como se nota que estamos en España e Europa. Tranquilidade, falemos con elas para solucionalo.